cando me poña a urgar entre a páxina do concello no seu portal de transparencia, me poña a urgar e resulta que o plan que temos hoxe eh vixente no Concello de Ourense eh ben de atrás, nace no ano 2009, a Xunta de Goberno aproba unha xudicación provisional para contratar a elaboración do segundo plan de igualdade do Concello de Ourense. Este plan se elabora eh, ou elabora unha consultoría privada, por certo. A consultoría se chama Sánchez Albornoz, é un dato simplemente para que coñezades. A broma nos costa sobre en Sanz 30.000 dos nosos euros, 30.000 euros por elaborar un plan de igualdade. Plan que, por certo, non está, non está dando resultados por o que podemos observar aquí, eh, nin de longe os que, os que procura. Bueno, máis me sorprendo todavía cando leo que no, no, o 4 de febrero de 2011, dous anos despois, o, o concello aproba no pleno eh, a ordenanza municipal de promoción da equidade de género. Carlos, que é un tío curioso, eh, sabe abrir dúas ventanas de internet ao mesmo tempo, se pon a comparar o documento feito por a consultoría e o plan aprobado polo noso goberno municipal e resulta que é un corta pega, corta pega, o sea, No, eu, personalmente, non creo que sexa a maneira de facer un plan, eh, un plan de, de, deste de tipo. Eu considero que ten que ser os, os axentes implicados, asociacións que estén implicadas no movimento, as que se teñan que pronunciar. Por eso considero que Ourense en Común, nese, nese senso, está traballando moi ben, porque se está ponendo en contacto con técnicos e con xente que entende de cada un dos temas e é o que vamos tratar de plasmar no noso programa.